Sí. 5 o 10 minutos arriba, 5 de abaixo. Quería esperar que polo menos chegaran todas as relatoras, pero non sei se falta Santiago, Pablo, non sei se está por aí. Estaba vindo. Estaba vindo todas. Bueno, imos ir empezando tamén un pouco porque supoño que hai xente que ten que marchar e que conta cun horario e pareceme que creo que toca. Pois aquí ao meu lado está Olga Novo. Para a presentación de Olga pedinle a unha fan que vive moi preto de mí que escribira ela unhas palabras que me parecía que era algo máis justo e que xían escribir máis dende o corazón. Olga Novo nada na aldea de Vilarmao, Pobra do Brollón, é doutora en Filoloxía Galega, ensaísta, poeta, e despois de ter impartido aulas en varias universidades da Bretaña francesa, exerce actualmente como profesora de ensino secundario en Monforte de Lemos. A súa ollada poética enxércese desde a radical humildade de quen ve o mundo rural, como ela explica, a pé de rego e non desde a fiestra. Esa humildade é inseparable do amor con forza revolucionaria. Amor e beleza como redutos fronte ao poder e a barbarie, amor por un mundo e os seus habitantes. Así o pequeno universo da aldea de Vilarmao recréase tinguido sutilmente polo surreal, ata acadar un carácter mítico e, polo tanto, universal. Dita universalidade queda ratificada polos numerosos premios acadados, entre os mesmos o Premio Rosada Dieguez, polo poemario Nos Nus, Premio da Crítica Española do 2011 por Cráter, Premio da Crítica de Poesía Galega do 19 por Felicidade, obra que obtivo tamén o Premio Nacional de Poesía 2020 do Ministerio de Cultura. Como estamos aquí para falar de memoria, debemos subliñar que a obra de Olga Novo semella artellarse desde e para esa memoria material que defende Valente, a memoria feita carne. Proba disto son as maravillosas prosas poéticas do Bosque dos Cromosomas, aparecidas periódicamente na revista Luces, cuxos protagonistas son os habitantes de Vilarmao, que gozosos as leen, as escoitan e agardan novas entregas, sabedores de que a historia con maiúscula nunca os mencionará. A súa autora rendelles homenaxe ao tempo que se recoñece froito desa cultura popular ágrafa e escurecida. Nesa mesma liña, a memoria que fala da ruptura coa legitimidade republicana a raíz do golpe de Estado do 36 non podía estar ausente na súa obra, nas lembranzas dos avós, o que ela chama a memoria transferida, ou no legado que depositamos para xeracións posteriores, como vemos nese tan republicano que busca sobrevivir na memoria da súa filla. Non esquezas nunca o tan republicano que soou por vez primeira o teu corazón nas ondas médicas. Vivimos tempos nos que é urxente non esquecer e invitar aos máis novos e novas a que non esquezan. Debemos ser quen de crear ese vínculo emocional co pasado. Para iso está a poesía, entre outras expresións, e por iso ten moito que dicir aquí Olga Novo. Convidámola sabendo da súa enorme generosidade e coa certeza de que se é un placer lela, este placer medra o escoitar. Así que, Olga, escoitamos. Moitas grazas á presentadora e á fan que escribiu estas páxinas realmente cheas de poesía tamén, non? Así que, bueno, eu sinto-me moi feliz, moi honrada de estar este día aquí con todos vós, no que é verdadeiramente un acto de xustiza poética, no sentido profundo, claro, non? Quizáis cabería preguntarse que fai unha poeta, non? No medio de historiadores, de arqueólogos, en unha xornada como esta, na que falan sobre todo especialistas na materia. Bueno, ao mellor vou non utilizar de excusa, pero realmente eu creo que a poesía é, ante todo, un coñecemento radical, unha forma superior da ciencia. Non son a única que pensa o que disto, por suposto, outros poetas, por exemplo, o arquicoñecido Mircea Cartarescu, que é un poeta romanés, sempre nas quinielas para o premio Nobel. Bueno, pois el di que o coñecemento é como unha especie de pirámide na
cúspide desa pirámide sitúase a poesía, e desde ela, polo tanto, somos capaces de ver o resto do coñecemento, é dicir, que é esa pedra de toque que ilumina desde a intuición e desde a beleza todo o demais. Cando miramos desde a poesía, vemos de outra maneira, e desde logo vemos de xeito sensible, hipersensible, empático e dunha maneira profunda, en ese sentido, dunha maneira radical, é dicir, do que ven precisamente da raíz. Así que eu creo que hoxe, precisamente, a poesía non podía faltar aquí, neste lugar da radicalidade, da verdade e da xustiza. Era xusto, polo tanto, que houvese aquí tamén unha poeta, creo eu. Así que eu veño hoxe aquí con ese peso da palabra, porque as palabras verdadeiras deben ter peso. Se hoxe en día estamos xa nesta etapa, nesta cultura da posverdade, creo que tamén temos que reivindicar ese peso, non? O peso do que dicimos. Antes, cando se dicía ter palabra, darlle palabra a alguén, significaba algo, non? Hoxe en día son expresións que caeron en desuso e que creo que precisamente se caen en desuso di moito, non? Da sociedade na que vivimos. Así que creo que estamos hoxe todos aquí convocados por esta Universidade Popular, ¿no? Que hermosísimo nome. Eu quero agradecer ás persoas, claro, que levan adiante, non, este proxecto e que creen nestes actos un sábado pola tarde, despois de comer, facendo digestión, todos os que estades aquí, non? Isto é un acto de radicalidade, de verdade e de beleza, claro, non? Xa dicía Keats que a beleza é verdade e a verdade é beleza, non? Así que imos con esa verdade e con esa poesía radical no sentido político e tamén no sentido do que ven do profundo, non? E que ás veces hai que, para alimentarse ben, sacar da terra e tirar del, non? E os que vimos diso, e os que somos fillos e fillas de labradores, sabemos o que iso significa. Así que eu hoxe veño con toda a miña tribo, a miña pequena tribo das terras do Brollón, as veciñas terras de Chantada, para, bueno, pois, compartir convosco bueno, pois esta memoria, a memoria feliz do agrarismo, convertida despois en triste memoria da represión e en memoria da resistencia. E realmente o que veño expoñer hoxe aquí é algo que está, é un traballo que está un pouco en construción, bueno, sempre está en construción, pero este quizáis ainda máis, porque a verdade é que é a primeira vez que vou falar do tema do agrarismo, das terras do Brollón, porque hai moi pouco ainda que atopei, o que para min, desde logo, é un tesouro, é que son as actas dunha sociedade de agricultores da Pobra do Brollón e, en concreto, da parroquia de Sá, que é a parroquia de miña nai. Así que, pois, para min, claro, é especialmente emocionante poder falar precisamente daquilo que ven da nai e desa liña matrilineal, non? Pero, bueno, tamén vou falar do outro lado, non? Do lado materno. Bueno, realmente digo que veño falar do lado materno e do paterno, entre outras cousas porque a microhistoria ten moito que dicir. Hoxe, aquí, precisamente, se falou moito de historia local, de historias persoais. Hai unha expresión que a mí me gusta moito, que é ese falar de tellas abaixo, non? Como de portas para dentro, claro, non? E eu, desde logo, como eu creo que prácticamente todos os que estamos aquí, bueno, xa que vai maioría non, pero moitos dos que estamos aquí probablemente moitas veces fixemos preguntas na casa que resultaban un pouco incómodas, non? Porque diso non se podía falar, era incómodo, causaba dor, causaba, non? Entón, eu tendo, pois, non sei, un adolescente tamén, claro, preguntei a miña avó materna, mira, e contame de como foi o tema da guerra en Sá, e contame logo quen eran os fascistas ali. Entón ela, bueno, prácticamente se negou, baixou a voz, estábamos na casa, non? Tellas abaixo, bueno, lousado abaixo, dicía que diso non se pode falar porque hai ainda algúns que están vivos, ainda perduraba o medo, non?
non hai tantos anos disto. Así que vimos aquí tamén convocados por ese falar de tellas abaixo que é tan necesario, non? Que saia, non? De debaixo das tellas, de como se entrecruza a historia con mayúsculas, coa pequena historia, coa microhistoria, co persoal, co local, sempre conectado co universal. Ben, o que tedes aí é unha nova do xornal El Norte de Galicia, que é sobre a creación, xa titúlase Propaganda Solidaria, é sobre a creación dunha sociedade de agricultores, a primeira que houve a sociedade de agricultores da Pobra do Brollón, que tiña a súa sede na parroquia de Castroncelos, que é onde eu vivo, o lugar, a parroquia da miña familia paterna, non? Entón, bueno, el domingo se reunió la naciente Sociedad de Agricultores del Ayuntamiento de la Puebla del Brollón en su domicilio social, sito en la parroquia de Castroncelos, que eu xa ando soñando que era na miña casa, claro, para proceder a su constitución definitiva. Asistieron al acto por el Centro Solidario de Monforte los señores Vanet Fontenla y Rodríguez, que explicaron a los concurrentes las ventajas y necesidad de la unión en sociedades agrícolas. Avisóse con salvas de cohetes la llegada de los comisionados y asistieron unos 300 socios, hombres y mujeres, reinando entre todos el mayor entusiasmo. É unha nova, pois, do 1909. Ben, sabemos que isto pertencería a esa primeira gran onda do agrarismo, a de Solidaridade Gallega, que se funda en 1907, xa somente 2 anos despois xa se funda esa na Pobra do Brollón. Claro, a Pobra do Brollón, obviamente, claro, pertencente ao Val de Lemos, sabemos que en Monforte se celebraron varias das asembleas, esas primeiras asembleas agrarias, non? A primeira delas en 1908, entre o 15 e o 16 de agosto, coincidindo coas festas, foi impulsada por Solidaridade Gallega e xa no seu manifesto facía referencia á necesidade de celebrar unha asamblea con ampla representación, non? En esa primeira asamblea, reuníranse xa 55 sociedades de todo o país, acudiran, asociacións de 3 tendencias distintas, non? Unha era a Unión Campesina, que procedía do anarquismo coruñés, logo o Directorio Antiforista de Teis e a propia, claro, Solidaridade Gallega, que impuxo os seus criterios, non? Así que as conclusións desa primeira asamblea pois van incidir, claro, na política local, esa gran loita contra o caciquismo e a participación nas eleccións, e tamén incidían, claro, na política regional, o tema da mancomunidade, xa sabemos, e cuestións relacionadas coa agricultura, a gandaría galegas, as industrias rurais, a instrucción, o dereito civil, claro, a abolición ou redención dos foros, por suposto, estará a loita central, e os impostos. A Asamblea redactou tamén un proxecto de regulamento para a constitución dunha federación de sociedades agrícolas de Galicia. Eu ante mesmo preguntei a miña nai se ela escoitara algunha vez falar das sociedades agrarias en Sá ou no Concello da Pobra, puxo uns ollos como a pratos, dixo, non sei o que é iso. Entón, expliquei así un pouquinho, e entón dicíame, pero eu non sabía que todo iso, que foran tan adiantados, que xente tan lista, estaba pasmada, claro, decir, esa memoria borrouse por completo, desde logo nin ela, nin a ninguén das persoas que te preguntei, agás, unha veciña nosa, que ten xa 94 anos, dixenlle que a parroquia de Sá, dixenlle, mira, atopei un documento dunha sociedade agraria, ti acordas algo disto, de oír falar disto? E dixome, ai, agora que o dis, na casa de Cantín, en Sá,
había unha habitación que lle chamaban o cuarto da sociedade. Por suposto, corrindo do cuarto da sociedade. Agora vou dicir, claro. Bueno, a segunda asamblea de Monforte de directores das sociedades, claro, agrarias na Pobra do Grollón, obviamente, teñen conexión, claro, con esa irradiación desde ese núcleo, non, das asambleas de Monforte. A segunda celebrouse entre o 13 e o 15 de agosto, de novo, de 1910 e 1909, bueno, pois polos sucesos tráxicos, non? Pois non, da Semana Tráxica non se celebrara. E esta segunda asamblea, así como a terceira, foi presidida por Rodrigo Sanz, que está aí no medio desa foto, xa da terceira asamblea agraria de 1911. Aquí xa na segunda participaron 66 sociedades, 5 xornais, 5 entidades oficiais, aprobanos unha serie de conclusións, nomeouse unha comisión para facer esas conclusións, facelas inmediatamente executivas, pedías, entre outras cousas, a sustitución dos cereais por cultivos hortícolas, froiteiros e forraxeiros, acordábase a creación da Federación Agraria de ámbito galego, etc. Ben, aí no centro dicíamos que está Rodrigo Sanz, que foi o que presidiu esas asambleas agrarias de Monforte. En 1907 participara xa e redactara o Manifesto de Creación de Solidaridade Gallega, estamos ante unha das primeiras figuras, claro, de Solidaridade Gallega, redactara o cando os seus amigos Eugenio Carré e Manuel Lubrís, claro, non? Entre outros. Estamos pois, nesta fase do regionalismo e do primeiro agrarismo. Rodrigo Sanz, ademais, en 1908 é membro fundador da revista Solidaridade Gallega e logo será o presidente do Partido Regionalista Galego creado en 1916. Pero, por que Monforte era ou conformaba ese gran centro neurálxico dese nacente agrarismo? Bueno, aquí conflúen moitos aspectos na comida, incluso estivamos falando da importancia que vai ter logo tamén no momento da guerra e posteriormente o feito de que Monforte sexa, claro, ese gran no ferroviario, non? Por ese tren chegaron moitas cousas, non? Chegaron eses ferroviarios socialistas a Monforte, pero tamén chegou a represión, tamén marcharon moitos soños, non subidos aqueles trens. Logo falarei tamén disso. Bueno, por que Monforte? Bueno, pois ademais de ser ese gran novo ferroviario, en Monforte instalouse este home, Manuel Banet Fontenla, que era un abogado coruñés da Cova Céltica, vale, próximo, polo tanto, regionalismo de Murguía, etc., que foi o primeiro vicepresidente da Liga Gallega da Coruña. Entón, instálase en Monforte como notario, todos os da zona do Val de Lemos temos na casa testamentos e partixas asinados na notaría de don Manuel Banet Fontenla, na miña casa tamén as hai, claro. Pois a partir de 1901 e ata 1930 instálase como notario en Monforte e continúa participando moi activamente nos labores do Grupo Coruñés, do que proviña, entre eles tamén na creación da Academia Galega. De feito, é el o que lé o discurso de Murguía, porque Murguía non quería ir polas tensións que había con Emilia Pardo Bazán. Entón, bueno, pois nesa sesión inaugural, quen lé o discurso de Manuel Murguía Banet Fontenla, non? Bueno, pois el conseguiu que Monforte fose unha das poucas vilas non coruñesas que contase unha activa junta solidaria, non? Digamos, comité de solidaridade gallega sen ser no núcleo central da Coruña. Entón, reúne aí nesa junta solidaria a profesionais, propietarios e algún comerciante que conectan moi rápido con ese nacente agrarismo. Obviamente, ele é un dos que está detrás desa primeira publicación que coñecemos, publicada en Monforte en 1912. Bueno, había outros xornais anteriores, pero bueno, en galego, claro, A Voz do País, editada, como vos digo, en Monforte, en 1912. Bueno, logo Banet ten unha
un percurso, non me vou deter moito nisto, logo, por suposto, vai ser membro das Irmandades da Fala, funda en Monforte unha irmandade tamén, só 2 días despois da fundación das Irmandades na Coruña e en Santiago, non? Monforte é a terceira irmandade por orde de aparición. Vai ser membro fundador do Partido Galeguista, etc. Bueno, pero non me vou deter moito máis neste personaxe, que hai moito que contar aquí. Bueno, e agora vou dar un pequeno salto temporal. Estivemos nesa primeira onda do agrarismo, no que vemos xa unha primeira sociedade agraria, na parroquia de Castroncelos, e chegados aos anos 20, pois imos ir cara ao que consideramos unha segunda onda do agrarismo, que xa será o inicio das sociedades, o societarismo, realmente, non? Entón, isto foi a documentación que atopei ao pouco. Esta Sociedade de Agricultores de Sá, Puebla de Brollón, xa vos que se lo tan fermoso, non? Coas mans aí, bueno, tiñan como lema uno para todos e todos para uno, por exemplo, non? Así que eu, para traer esta pequena tribu aquí, vou ler algúns dos principais artigos, vale? do seu reglamento, non? Dos seus estatutos, para que vexades, bueno, os soños que fomos perdendo polo camiño. Su objeto es, primero, obtener la perfecta solidaridad de todos los que la forman, admitiendo como principios fundamentales los lemas todos por uno, uno por todos, y no más derechos sin deberes, ni más deberes sin derechos. Y fomentar la defensa de los intereses morales y materiales por medio de enseñanzas públicas, exposiciones, certámenes y cuantos medios conduzcan a difundir los conocimientos útiles a la agricultura y la ganadería, estimular sus adelantos, facilitando la acción de los institutos docentes que existan o el acceso a ellos, o sea, creando otros. Artículo 3. Crear una biblioteca e instruir con conferencias y lecturas en alta voz de libros, revistas y periódicos que traten de agricultura, ganadería y ciencias a ellas afines. Artículo 4. Creación o fomento de bancos de crédito agrícola o hipotecario, bien sea directamente dentro de la misma asociación, bien estableciendo o secundando cajas de ahorro y préstamos dentro de los socios. Artículo 5. Instruir la cooperación de mutualidad de seguros, de auxilios o de retiros para inválidos y ancianos aplicable a la agricultura. Artículo 6. Pedir, siempre que esta asociación celebre sesiones, la redención de foros hasta conseguirla. Artículo 7. Procurar, dentro de los límites que las leyes conceden, que la sociedad tenga el mayor número de socios que la representen en el municipio, para que con las instrucciones de sus representantes hagan que el reparto de los tributos sea equitativo con relación al capital de cada uno de los socios, como asimismo que las vías de comunicación y fuentes se encuentren en condiciones utilizables e interese la recomposición de aquellas y construcción de estas en los puntos más adecuados. Que estos representantes se comprometan dentro y fuera del municipio a sustentar la verdad, la justicia y la moralidad y observar una estricta vigilancia en la administración municipal, especialmente en la instrucción primaria. Procurar también, por todos los medios posibles, la creación de una granja o campo de experimentación agrícola costeada por el Estado y el municipio, dotada por todos los elementos que la ciencia aconseje, compatibles con los medios que están a su alcance. Procurar que la enseñanza sea gratuita, abogando por el aumento del número de escuelas y que la división del municipio en distritos escolares sea lo más equitativa posible, combatiendo enérgicamente dentro de los límites legales toda conveniencia personal. Vou facer aquí un salto ao artigo, que logo veñen artigos, bueno, pues de organización interna, pero logo no artigo 37, Dios mío, no habrán determinarse los preceptos de este reglamento
sin señalar de manera cariñosa y humanitaria el deber ineludible en que están todos los socios y la directiva en su representación, de prestar cuantos auxilios personales y recursos pecuniarios sean posibles a los socios enfermos y desvalidos, acompañándoles a la última morada con la mayor concurrencia y esplendor, y llevando aún más allá, si posible fuere, las atenciones filantrópicas al cuidado de los que aquí dejan faltos de protección. Bueno, pois isto é realmente, eu creo que a poesía profunda, non? Nun reglamento pois, dos nosos antepasados agraristas. Este documento é de decembro de 1924. Canta moderna, claro. Bueno, eu que aí a sede da sociedade, que como lle chaman, claro, a sociedade de Sá. Esta é a Casa do Cantín. Aí nesa porta que vedes había cantina. Entón, bueno, estes espazos, claro, como os obxetos, non? A materialidade, non? Tan connotados simbólicamente. A Casa de Cantín, claro, foi pousada, foi cantina, foi sede, claro, da Sociedade de Agricultores, e logo nese mesmo lugar onde tiñan pois, o mineral, o cal, todo, claro, o que compraban de maneira, bueno, a cooperativa da sociedade, foi un lugar tamén desde onde logo pois, se facía o reparto da ración. Miña nai si recorda ir a ese lugar coa cartilliña de racionamento cando era pequena. É dicir que, bueno, nesa porta, de alguna maneira, está resumida boa parte, non? da nosa historia, claro. Aí tedes, bueno, pois, a porta do cuarto da sociedade, hoxe é unha casa deshabitada, claro, pois, os donos abrironme, claro, esa casa, non hai moito, claro, para que pudese ver esas estancias e onde, bueno, pois onde de alguna maneira se almacenaron tantas esperanzas, non? Ese señor que vedes aí coa boina era Celestino Castaño, que era o dono da Casa de Cantín, e é unha foto coa súa familia, coa muller e cos fillos, tiveron 10 fillos, e é unha foto precisamente do ano 1925, que recén creada a Sociedade de Agricultores, non? Bueno, aquí tedes o primeiro folio, non? Do registro no goberno civil da Sociedade de Agricultores e a primeira páxina, non? Do documento do reglamento. Bueno, hai outra cuestión importante no xurdimento destas sociedades. Xa pola mañá se falou un pouco disto, se aludiu a importancia, claro, que tiñan as xentes retornadas da emigración. En Sá, houve dous personaxes que están precisamente presidindo esta Sociedade de Agricultores, bueno, que se ia renovando a sociedade, existiu desde decembro de 1924 ata a última acta é xaneiro de 1936. A renovación dos cargos facíase anualmente, non? Pero aparecen, en algún caso como presidente, logo como tesoureiro, en distintos cargos, dous irmáns de Sá que estiveran emigrados, que fixeran fortuna na emigración, José López, non? Que emigrara a Argentina, e o seu irmán, Florentino López, do que volverei a falar despois, que estivera, bueno, pues, emigrado a Nova York nos anos 20, non? E que cando regresa, xa a fortuna, pois fai esta casa, que é unha das primeiras, non? Que se veo entrar na Pobra, signo dos tempos, hoxe é un tanatorio, non? Esa casa fixose en 1935, aí estivo o Concello, claro, foi cárcere pola parte de atrás, que non se ve na foto, pola parte de atrás había, bueno, unha adega, e nesa adega estiveron presos unha boa parte dos amigos do propio Florentino, como o alcalde, eran amigos íntimos. Logo volveréis sobre ello.
sobre este aspecto. Ben, a sociedade agraria, chegado o ano, bueno, nos estatutos pon, no reglamento pon que non está adherida a ningún partido político, non? Declara a súa independencia ideolóxica, pero, bueno, sabemos que en 1926 vai un representante a un dos congresos, claro, agrarios socialistas. Entre os seus estatutos figura que o 1º de maio faise festa. Bueno, hai signos nos que se pode ver claramente, no, pues a ideoloxía que está sustentando esa sociedade agraria. Pero, en todo caso, en 1932 reformase ese reglamento porque deciden, claro, entrar de cheo no recén creado Partido Agrario Radical Gallego. É dicir que é unha sociedade xa politizada. Así que en 1932, esa é a acta da Junta Extraordinaria, e vou vos ler un parágrafo que dice: acta de la Junta Extraordinaria celebrada el día 20 de junio de 1932. En Sá, Ayuntamiento de Puebla del Brollón, reunida la Junta General Extraordinaria en virtud de la convocatoria circulada al efecto bajo la presidencia del compañero don José Armesto. Don José Armesto viviu en Vilarmar, que é a miña aldea, cousas da vida e dos azares maravillosos. Nós acabamos de mercar a casa deste señor. Bueno, pues bajo la presidencia del compañero don José Armesto, quien declara abierta la sesión a las 12 de este día, procediéndose por mí el secretario a la lectura del acta anterior, que fue aprobada por unanimidad, etcétera, etcétera, etcétera. Se convoca a la Junta General Extraordinaria con objeto de someter a su consideración la conveniencia de reformar el reglamento, cuyo asunto figura en la orden del día, a que se da lectura. Bueno, se reforma, en consecuencia, el artículo 9, que quedará redactado de la siguiente forma: esta sociedad, a todos los efectos, se considera agrupada al Partido Agrario Radical Gallego, cuya táctica de lucha adopta, por estimarla la más oportuna y conveniente para la común defensa de los intereses de los labradores de toda Galicia, para todo lo que no esté taxativamente prescrito en este reglamento. Se adopta todo lo dispuesto en los reglamentos del partido y en los de sus comités parroquiales, cuya disciplina acatan todas sus partes. Bueno, para ingresar en esta sociedad, bueno, explica un pouco os varones mayores, as mulleres, las hembras serán admitidas a todos los efectos con los mismos derechos y deberes que los varones. Bueno, fai moito fincapé en observar unha conducta xusta, na moralidade de todos os membros. Bueno, Partido Agrario Radical Gallego, que non suma iso, ademais, bueno, pois o seu presidente era este home, Amador Rodríguez Guerra. A todo isto, a que hora empecé? Ben, Amador Rodríguez Guerra, bueno, nacera, era un agrario regionalista de Monfero que fora amigo e discípulo de Rodrigo Sanz. Acordades vos dese home que aparece aí presidindo as asembleas agrarias de Monforte? Bueno, pois eran amigos e de alguna maneira é discípulo de Rodrigo Sanz. Está próximo, polo tanto, ao regionalismo, os círculos agraristas de comezos de século. E, bueno, en 1919, nunha viaxe a Barcelona, coñece a unha muller da Pobra do Brollón, do lugar de Ferreiros. Unha muller que se chama Eduvigis Díaz Gallego, unha mestra. Bueno, pois eles instalaránse a comezos dos anos 30, precisamente na Pobra, no lugar da Ferreirúa, moi veciño de Ferreiros. Pero entre 1919 casaron moi pronto. Entre 1919 e 1920 viviron en Folgoso do Courel, logo en Ferrol, bueno, tiveron unha peripecia vital así movida.
Eduvigis, a súa muller, era irmá de Luis Díaz de Gallego, que era de Izquierda Republicana, e que era o médico director do balneario do Vincio. Ben, pois Amador Rodríguez Guerra funda en 1931 o Partido Agrario Radical Gallego. A finais dese mesmo ano, no 31, ele estaba en Madrid asistindo aos debates no Ateneo sobre a lei de reforma agraria. Ao longo de 1932 e 1933 desprega unha enorme actividade de propaganda nas terras do sur de Lugo. Funda a sección juvenil do partido. Sabemos que houve mítings, por exemplo, en Samos, un míting ao que asistiron unhas 4.000 persoas. Hai novas destas cuestións en La Voz del Agro, de Chantada, por exemplo. El realmente falaba da necesidade de artellar dentro do agrarismo un discurso común que aunase as preocupacións que eran, digamos, con aspectos máis técnicos, con obxectivos políticos. Estamos xa nos anos 30, 1931, así que quere conducir esa liña agrarista, a consecución dun partido político que teña representación, etc. Entón convoca incluso, en novembro do 32, un congreso agrario que son convidados concellos, sociedades, sindicatos agrarios, etc. As bases ideolóxicas do partido, aquí tedes o logo, Partido Agrario Radical Gallego, Comité de Puebla de Brollón e outras parroquias, e estaba, en efecto, organizado por seccións parroquiais. Un dos vocais da parroquia de Castroncelos era o meu avó paterno, cousa que ningún dos seus fillos soubo nunca, e que eu descubrín hai 2 meses. As bases ideolóxicas deste partido beben do regionalismo agrarista de Solidaridade Gallega, inspíranse nas conclusións das asembleas agrarias, as que fixen mención ao principio, especialmente as medidas de apoio, claro, ao sector agropecuario, a creación dun plan de estradas comarcais, a libre importación de millo, a repoblación forestal, o melloramento gandeiro, a creación de matadoiros comunais, a desaparición de impostos indirectos. En relación coa cuestión foral, por suposto, claro, a loita pola redención. Unha clara preocupación tamén nos seus estatutos polo desenvolvemento educativo. Reclaman constantemente a creación de novas escolas. A de Castroncelos, por exemplo, da miña parroquia, créase en efecto en 1931, como tantas outras, claro. Reclaman unha mellora salarial para os mestres e a galeguización do ensino. Tamén piden a cooficialidade das linguas, o recoñecemento administrativo das parroquias e a separación Igrexa-Estado. Case nada. Defende cada un partido tamén de carácter autonomista, defende a autonomía para Galicia e a representación política da emigración. E, por suposto, claman unha e outra vez pola participación política directa do pequeno campesiñado organizado en comités parroquiais que forman, finalmente, o conxunto do partido. E, por suposto, claro, a defensa do republicanismo. A organización do partido estruturase a partir dos comités locais das sociedades agrarias que actuarán, como vos digo, no ámbito parroquial. As zonas de maior implantación deste partido foron, como é moi obvio, claro, o norte da provincia da Coruña, Pontedeume e Monfero, de onde viña el, claro, e o sureste de Lugo, onde se concentran 13 das 14 sociedades afiliadas na provincia. Concello de Sarria, Monforte, Samos, o Incio, Folgoso do Courel, Bóveda e a Pobra do Brollón, que é onde o partido contou con maior presenza, sen dúbida ninguna. De xeito que, ademais, varios membros do partido acadaron acta de concelleiro nas eleccións de 1931. O alcalde, asasinado en 1937, Antonio Reboido, do que xa falou Xuxo un poquinho pola mañá, pertencía, claro, ao Partido Agrario Radical Gallego. Aquí tedes unha das
papeletas da Secretaría Xeral do partido. Bueno, aquí a prensa agrarista que lo din antes, La Voz del Agro. Eu realmente quería ter feito unha camiseta co logo de La Voz del Agro de chantado, pero digo, que me deu tempo. Pero bueno, para a próxima, para a próxima que bueno, e aquí tedes a Antonio Reboiro e a súa familia nos anos 30. Bueno, teño que agradecerlle aquí ao seu neto, a Rafa, que é o secretario do Concello da Pobra do Brollón, que me facilitase pois esta imaxe e tantos outros datos e memorias da súa familia, non? Seguimos traballando nesta investigación que eu creo que dará os seus froitos ben pronto. Bueno, dicir tamén que un dos intereses fundamentais deste partido e tamén, claro, de Antonio Reboiro desde a alcaldía era fomentar fórmulas societarias, é dicir, novas sociedades agrarias para a creación a finais de 1931 da Federación Agropecuaria de Seguros Mutuos de la provincia de Lugo, que, por sorpresa, tiña a súa sede na Porra do Brollón. Tivo o partido como órgano de expresión La Voz del Agro, non a de Chantada, senón outra voz do agro, publicada na Coruña. Bueno, o director era Amador Rodríguez Guerra, íntimo amigo de Antonio Reboiro e padriño de dos dos seus fillos. É dicir, que aquí había lazos ideolóxicos, claro, pero había profundos lazos persoais, de amizade, de afinidade, e que tamén nos levaron pues, a un triste final, claro. Bueno, a partir de outubro de 1934 comeza o que podemos chamar como declive do Partido Agrario, outubro de 1934. Bueno, pois Amador Rodríguez Guerra estaba na Coruña ese momento, entón polos sucesos que ali acontecen, claro, bueno, pois, en conexión coa Revolución de 34, deteñeno a él e a outros 20 e pico, entón van estar varios meses no cárcere. Así que, claro, de alguna maneira descabezan, claro, o Partido Agrario, metendo no cárcere o seu presidente. El, digamos que, ao sair do cárcere xa vai vivir na Ferreirúa, na Pobra do Brollón, digamos, actuando xa máis, de maneira máis intensa, non? A nivel local, co Partido Agrario. De feito, participou na requisa de armas que se produciu no Concello da Pobra do Brollón nos días previos ao alzamento, non? E participou tamén nos cortes de estradas que se fixeron en varias localidades, en Santalla, que é onde era Antonio Reboiro, onde vivía a familia, e, bueno, na casa, precisamente, de Antonio Reboiro, claro, tiña a sede o Partido Agrario Radical Gallego, na Pobra do Brollón. Esta é a súa casa, bueno, o estado actual, a súa casa, foto copyright Xuxoñán. Aquí todos traballamos en comunidade, como ten que ser. Ben, vou volver un momento a Antonio Reboiro. Labrego do lugar de Santalla de Rei, emigrara a Cuba a comezos de século, probablemente masón, membro do Partido Agrario Radical Gallego, e propuxo a creación da primeira biblioteca da Pobra do Brollón, biblioteca que hoxe leva o seu nome. Foi detido nun acubillo dunha corte da súa casa, coa presenza da súa muller e dos seus fillos. A filla que vistes pola mañá nunha das fotos que Xuxo amosou, unha muller maior que estaba apoiada contra a placa, non? Que leva o nome do seu pai, Luz, que, bueno, por fortuna puido ver, non? Esa homenaxe ao seu pai. Bueno, pois ela era moi pequechiña cando foron buscar ao seu pai na casa. E
E ela, bueno, contounos que, claro, ela oía falar dos roxos e de que detiñan os roxos e que mataban os roxos, e ela recordaba que cando chegaron para buscar ao seu papá, o que xa nunca volveu verla, creo que tiña 3 aninhos, ou así, sí, 3, ela levaba unhas zapatillas vermellas. E ela contaba, tantos anos despois, o terror que sentiu cando viu que viñan polo seu pai e o levaban, e o terror que ela tiña pensando que a él levara, a ela tamén, porque tiña unhas zapatillas roxas. Cantas zapatillas vermellas quedarían por ela. Bueno, foi detido, estivo, bueno, no cárcere da Pobra do Brollón, claro, na casa do seu amigo Florentino, que salvou a vida, non sabemos moi ben como, probablemente pagando moitos cargos. Bueno, pois pasou, claro, o cárcere de Lugo. Bueno, resumo moito, porque o expediente, ben podedes imaginar como é. Bueno, foi fusilado contra as tapias do cuartel de Lugo en 1937 e, claro, sancionado. Bueno, ustedes o expediente procesal, Antonio Reboiro Rodríguez, expediente, e sancionado post-morte. Claro, en 1940, chega a sanción, a súa viúva, que quedara, claro, con 4 fillos ao seu cargo, menos pequenos. Entón, claro, que se fixo? Pois, para embargo dos bens, o cura da parroquia encargouse de facer unha listaxe de todos os bens que posuían, non? Bueno, con todo o detalle, eu puxen aí simplemente unha imaxe, pero hai máis documentación na que o cura detalla con todo o luxo de detalles, bueno, a redundancia, o número de fincas, o que miden as fincas, con que lindan, como se fose unha partixa, vai, para que non caiba dúbida ninguna, o valor estimado de cada unha, o que valía a casa, e aí tedes, non? O valor total, non? O valor total é o que tiña, que ascendía pues, a 15.000 pesetas, non? É dicir, que incluso despois de morto había que seguir pagando. Bueno, pois ben imaginades que nesta historia, nesta microhistoria que estou tratando aquí, desde o nacente agrarismo a comezos de século, e ese estoupido, non? Do societarismo agrario nos anos 20 e logo a chegada do Partido Agrario Radical, pues ben podedes imaginar que a represión nun concello tan pequeno como foi da Pobra foi durísima. Foi durísima. O alcalde de Embetes, fusilado, todos os concelleiros sancionados, aí tedes o expediente, onde aparecen. Desde a casa do Florentino, onde vivía daquela miña veciña Consuelo, que era que me dixo, sí, o cuarto da sociedade, esa, ela recorda, tiña 6 anos, recorda escoitar os berros dos torturados na Teresa de Galloso, que estaba ali, onde hoxe están construindo unha residencia de anciáns na entrada da Pobra. Ela recorda perfectamente os laios dos torturados ali. Bueno, pois varias fosas localizadas nas terras de Brollón, isto xa falou Xurxo, non vou meter moito nisto. O Calvario do inverno, un caso estudado tamén por Xurxo, un home que foi torturado e, bueno, paseado polo medio de Sá, saían os veciños dicían a darlle auga, e dicían, non, a auga xa lle imos dar aí no monte, e xa oíron os tiros ali. Mestres represaliados, paseados, fuxidos, homes dormindo nos teitos das palleiras. Amador Rodríguez Guerra, presidente do Partido Agrario Radical, foi asasinado o 19 de agosto do 36 no Val do Incio, hemorraxia producida por feridas de arma de fogo e instrumento inciso cortante. Foron buscar a Escuadra Negra de Irexalba a súa casa na Ferreirúa, incluso lle dixeron onde o ian matar. Dixeron a muller, se o queredes vir buscar despois, ímolo matar en tal sitio. Parece que el non opuxo resistencia, en efecto, mataron naquele lugar, foron recoller ali, está enterrado, bueno, pues na Ferreirúa.
No corpo de mestres, os de mellor sorte foron depurados. Juan Abramo Dios, mestre da parroquia de Abrenfe, foi paseado con 28 anos. Benedicto Santos Salvador, de Huesca, militaba en Izquierda Republicana, foi encarcerado en Monforte, logo en Lugo, expedientado no ano 37, desterrado a Fonsagrada e deportado a Palencia en 1940 e se li perde a pista. Tiziano Picón, ao que volverei despois. Perfecto Quiroga Camino, na páxina de Nomes e Voces aparece como desaparecido, pero sabemos onde está. Perfecto Quiroga Camino era un rapaciño de uns 20 anos que escapara ao monte, era prófugo. Bueno, non quería ir á guerra, entón, marcharon ele e os seus dous irmáns ao monte. Estaban escondidos nunha zona da Ferreirúa, precisamente. Ele estaba, escondido nunha albariza. Houve un chivatazo, e un día de feira, a Garda Civil subiu a zona da Ferreirúa, foron buscar a albariza. Os seus outros dous irmáns viron chegar a Garda Civil, non me puderon avisar, porque senón descubríanse a eles mesmos, claro, matarían os tres, e viron perfectamente toda a secuencia. El viu-nos vir, disparou primeiro, pero non se acertou, eles dispararon depois, mataron-no, sacaron da albariza, fixeron un foso ali xa e taparon coa porta da albariza, e un dos gardacivís quitoulle a gabardina e puxoa, baixaron a Pobra do Brollón o día de feira, coa gabardina posta, e o pai, de Perfecto Quiroga Camino, viu a un dos gardacivís coa gabardina do seu fillo. Os familiares logo foron por el e enterraron na aira da casa onde se despois de queimarlle unhas cantas veces a palleira, de matarlle animais, de facerles a vida imposible, eles marcharon a emigración e non volveron nunca máis. Un dos irmáns volveu xa de vello, pero, bastante mal psíquicamente, non? E, Perfecto Quiroga Camino non está exactamente desaparecido, está na aira da súa casa. Odilo Rodríguez, 30 anos, carpinteiro, tiroteado, deixado nunha cuneta o 3 de setembro do ano 36. Rogelio Rodríguez Fernández, xornaleiro, un asturiano de 30 anos, veciño de Canedo, tiroteado en Viduedo. No cárcere, a lista é rapaces labregos de 23 aniños, 12 anos de cárcere. Jesús Casas Martínez, concelleiro, cadea perpetua. Vicente de la Fuente, o barbeiro da Pobra, cadea perpetua. Manuel García, labrego de 27 anos, cadea perpetua. Esperanza Gómez González, labrega de Vilachá, de 43 anos, condenada a 15 anos por auxilio á rebelión. Abel González, labrego de 20 anos, cadea perpetua. Anselmo González, labrego de 24 anos, cadea perpetua. Manuel Macía, labrego de 21 anos, cadea perpetua. Celestino Olmo, 47 anos, da Sociedade Agraria de Paradela de Lor, cadea perpetua. Rodrigo Pérez Besteiro, 28 anos, chofer, cadea perpetua. Julio Rodríguez Vila, labrego de 25 aninhos, cadea perpetua. Os concelleiros todos con sanción, como se esquedes aí. Executados: Dositeo Casanova Álvarez, de 46 anos, comerciante da estación, nas tapias do cuartel de Lugo, 7 de marzo do ano 38. José Casas Martínez, carpinteiro, 37 anos, directivo do Partido Agrario Radical Gallego, asasinado o 17 de marzo do ano 37. Joaquín da Silva Ferreiro, de 35 anos, un serrador portugués, radicado en Santalla foi terrible, claro, executado en Lugo, 16 de decembro de 36. Outros xulgados, outros detidos, outros sancionados, fosas en Castroncelos, que é a mesma parroquia. Así como Xurxo contou que ele era monaguillo, pois eu era aquel día na misa, empecé lendo a primeira lectura aos 7 anos, acabei lendo a primeira lectura, a segunda e o salmo responsorial. Acabei aos 17 anos, cando xa era atea, pero ia porque as vellas da parroquia lle facía ilusión ler a nena da Casa do Pescado. Así que, lin todos aqueles anos, todos os domingos. Cando se comenzaron os traballos por a Asociación da Recuperación Histórica da apertura desa fosa, buscábase
a dúas persoas acabaron se encontrando a outras dúas distintas das que se buscaban. Bueno, este é un historión. Bueno, Xurxo ten escrito sobre isto. Bueno, pois dámonos conta que aqueles dous que permanecen naquela fosa en Castroncelos quedaron debaixo do altar, porque a igrexa sufriu unha reforma, o sea, tiraron a vella, porque xa estaba moi vella, sabedes, era unha igrexa románica. Pasou como a ponte de aquí, era unha igrexa vella, tiraron a fixeron unha palleira, non? O seu dueño. Bueno, pois no cambio de estrutura, a nova igrexa asentou sobre esa fosa, o altar. Así que, claro, a mí impresionoume moito pensar que eu, neniña de 7 anos, tiño os meus pés inocentes postos sobre dous inocentes de 20 poucos anos, pais de familia, que perderan a vida no lugar do Seixo, moi próximo a Castroncelos. Bueno, non só perderon a vida, perderon a liberdade, perderon os soños, senón que perdemos a verdade, non? Perdemos o dereito á verdade. Temos o deber de memoria e o dereito á verdade. Así que estes días, investigando todo iso, eu, por fin, tiven o dereito a outra verdade, e foi atopar o nome do meu avó paterno como vocal dese partido agrario radical gallego. Nunca soubemos iso na miña familia. O meu avó morreu moi novo, cando meu pai tiña ainda 24 anos. Sabíamos que emigrara, e a única pista que había na familia é que dicían que ele estaba suscrito á prensa, que na dictadura que recibía prensa clandestina, e que, bueno, que como tiveran moitos fillos, 16, adultos chegaron 9, pero tiveran 16 fillos, había moita xentiña que criar ali, que, bueno, que chegou un momento en que a miña avoa decidiu suspender a suscripción a non se sabe que xornal. E dicían os meus tíos, puxose tan rayante, o pai Antonio, que houve que volver a suscribir, que non había que non aguantara na casa, non? Bueno, agora xa me vou explicando xa este puzzle, non? Este quebra-cabezas xa empeza a ter o seu sentido profundo de poesía verdadeira, de poesía radical, non? Estes son os silenciados. Sí? Na miña casa, na nosa adega, houve xente escondida, pero o meu avó tivo que dicirlle aos seus amigos: podo acollervos un día ou dous, non moito máis que me comprometedes, que teño moitos fillos que criar. E a partir de aí, o silencio absoluto que chegou ata 2024. Daquelas sociedades agrarias de hai un século, chegou ata agora, non? Ese silencio e esa falta de dereito á verdade. E agora vou volver para rematar. Ou estou me pasando moito? 5 minutos. Entre os mestres que citei antes, dixen un nome, Tiziano Picón, e dixen logo volverei aquí. Bueno, Tiziano Picón foi mestre da miña parroquia, da parroquia de Castroncelos. Os meus tíos falaban moito dun seu mestre que tiveran cando eran pequenos. Bueno, a miña tía dicía, chamábase Juan, o meu tío dicía, chamábase Tiziano, non se poñían de acordo no nome. Bueno, ata pensei se eran dous distintos, non eran dous distintos, eran a mesma persoa. Bueno, pois falaban do bo mestre, o mestre que os acariñaba, que non les pegaba, que ensinaba dunha maneira distinta. Bueno, daban datos así un pouco curiosos. Un mestre nos anos 30 ensinaba dunha maneira distinta, amoroso con ele. Bueno, xa daba un pouco, ¿no?, pistas. Pero un día, un dos meus tíos díxome que sería daquele noso mestre que desapareceu ao principio de todo da guerra e non se volveu saber de, seguro que era comunista. Entón aí xa había outra pista boa. Bueno, pues, polo azar, ¿no?, que sempre traballa ben, Sonia, amiga historiadora, compañeira de Xurxo, atopou e mandoume pois, a noticia del progreso de setembro do ano 36, onde viña o listado dos mestres depurados xa nese momento, non? Entre eles figuraba, claro, Tiziano Picón San Miguel, maestro de la parroquia de Castroncelos. Entón xa tendo o nome e os apelidos, xa era máis fácil comenzar unha que foi longa e ardua investigación, pero que deu froitos verdadeiramente maravillosos, non? Bueno, pois Tiziano Picón San Miguel, en efecto, era un mestre racionalista formado na Institución Libre de Enseñanza, nacido en Tudela de Duero, en Valladolid,
o que deportaron prácticamente a provincia de Lugo, primeiro na zona de Quiroga, en Covas, en Villanuiz, logo acaba en Castroncelos no ano 33. El ten un artigo maravilloso onde que nas eleccións do ano 33, na súa parroquia en Castroncelos, houve un índice brutal de abstención. Ele era anarquista. Así que, o que acabamos sabendo é que era unha das grandes figuras do anarquismo naquele momento, íntimo amigo de Durruti e de Federica Montseny, absolutamente sepultado pola historia, desapareceu completamente, un home sen descendencia, por tanto, tampouco había moito de onde tirar. Este home, ao comezo da guerra, ben sabía o que lle podía vir en riba, marchou sen que prácticamente ninguén o soubese, só lle dixo un veciño que lle era moi amigo, que ia marchar, que non dixase nada, o día seguinte non ia aparecer na escola. Marchou coxo como era raquítico, porque tivera, pois a súa nai le explica un artigo, mi madre pasou tanta hambre cando yo estaba en su vientre, que así, falaba da deformidade, non? E entón, por iso intentaba autoafirmar moito a unha miña tía que tuvera poliomelite de pequena, era unha muller moi coxa, con a perna deforme, e ela dicía: eres moi lista, tens que aprender a leer bien, a aprender a escribir. El, que era raquítico, pois autoafirmaba a neniña coxa tamén. Este era Tiziano Picón. Por que te chamaban Juan tamén? Pois porque na maioría dos seus artigos na prensa anarquista da época, eu xa teño explicado isto noutros foros, teño no meu ordenador moitísimos artigos dele, 600, na prensa española e na prensa internacional. Case todos os artigos os firmaba con un pseudónimo maravilloso que é Juan Espósito. Juan, un nome do povo, calquera, é Juan Espósito, para o apelido dos nenos en Francia. Así que, pois ele estivo na fronte de Asturias, logo pasa a Barcelona, e no ano 39, claro, no momento da retirada, cruza a fronteira, en marcha, para todos os da retirada, aquelas 100.000 persoas, acaba no campo de concentración de Argelès, naquela praia, logo pasa outro campo de concentración, outros campos de concentración, e ali remata a súa vida con 49 anos, que son os que tenho agora. Federica Montseny fala nas súas memorias de que habían visto al maestro Juan Espósito ya moi anciano, moi enfermo. O verán pasado fomos de viaxe, realmente fomos de lúa de mel, non se de conto, e el de lúa de mel a un campo de concentración, pero así foi. Era un acto de amor sobre outro acto de amor. Fomos ao campo de concentración onde el estivo, visitar o cemiterio dos españois en Argelès, porque ali morreron miles de persoas, claro, e hai un monolito, pois, para a miña sorpresa e emoción profunda, ali estaba o nome de Juan Espósito naquele monolito, non? Eu quería devolverlle ao meu tío a memoria do seu mestre Bo. Foi posible facelo pois 2 anos antes de que meu tío morrese. Pois así funciona tamén a poesía profunda, non? E a poesía radical. Ten que estar no amor de verdade, que é sempre tamén un acto de dignidade, de dignificación e de xustiza. Así que vou terminar, claro, con poesía, como non podía ser de outra maneira, non podo defraudar, porque venho tamén como poeta, así que un poema que ler. Así que vou ler este poema como teloneira tamén de Santiago. No camiño había un home. No camiño había un home. Chamábase Tiziano Picón, era o mestre. Chamábase Tiziano, soletrean as serpes. Chamábase como home que arrastraba unha maleta de libros polo cosmos e todos se asombran de que saiba ler aquel home coxo enclenque que falaba un castelán de Castela recio, pero logo o seu cerebro sutil, maravilloso, facía malabarismos con amor, explicando as plantas monocotiledóneas e unha regra de 3 e que Deus non existe. Por primeira vez, era 1933, viron os nenos un globo terráqueo e souberon que o orbe daba voltas arredor das súas cabezas.
O fondo misterioso das palabras esdrúxulas revelouse como a música que é, caligrafía, caricia e toda a dignidade humana buscando a paz perpetua. Chegaban á escola co estómago baleiro, cheos de frío e barro, e algúns non ían nunca, destinados a creer soamente no poder dunha ramiña de loureiro cravada na terra, para espantar o trono a saraiva acidez do odio no pH hipersensible do subsolo. Algúns non ían nunca, e son unha cifra máis nas tasas de analfabetismo, que é a tristura polisílaba maiúscula despois dun punto. Algúns non ían nunca. E incluso eses non esqueceron o mestre do tempo da República, que desapareceu un día sen deixar rastro, disimulando o brillo da súa tenrura, igual cos caracóis que raspan o mofo de cada pedra para suavizar o mundo, igual cos caracóis en cuxa cuncha pedagóxica medra unha espiral logarítmica, esa lenta matemática vital racionalista, igual cos caracóis, el, mestre do tempo da República, desapareceu un día sen deixar rastro, disimulando o brillo da súa tenrura. Chamábase Tiziano Picón e pasou fame no ventre da súa nai. A súa mente fabulosa de feto soñaba con flores de calcio, pan e proteínas que nunca chegaron aos seus osos pequeniños porque necesitaba fósforo o seu sangue. O neno raquítico era, porén, portador de luz. Que non veñan velo os tres magos a súa cabana humilde en Tudela de Duero, que non lle traian mirra, ouro, incenso, que non se achegue o poder á barricada do seu pequeno corpo envolto no ben máis prezado da liberdade. En pé, pobo obreiro, chamábase Tiziano Picón e pasou fame. A súa mente fabulosa soñaba con flores de calcio, pan e proteínas que nunca chegaron aos teus osos porque necesitaba fósforo o seu sangue. No camiño había un home, chamábase Tiziano Picón, era o mestre. Collía entre os brazos a miña tía unha nena coxa cunha perna deforme a causa da polio e como se fose un ramo exquisito de rosas en latín dicíalle: la R con la O, ro, la S con la A, sa. Es una flor como tú, diferente a todas, tan hermosa. La R con la O, ro, la S con la A, sa. E despois, tenaz como un talo no medio da xeada, proseguía a lección de cousas ante o asombro de 50 nenos pobres alimentados con centeo e castañas e cuxa pel curtida era un libro de historia contemporánea. Ningún deles esqueceu o mestre da República que desapareceu sen deixar rastro, disimulando o brillo da súa tenrura. Meteu na maleta un par de zapatos, un pantalón, a conquista do pan e a rabia contra o cacique. Marchou ao alborexar antes de que o sol delatase a súa bondade, que fuxía agarrado a un caxato camiño abaixo para que o cura, o xuiz e o pai de familia de orde non berrasen o seu nome, lanzando ao aire uns grillóns, unha bala e unha calumnia que lle atravesase o occipital ata matalo 3 veces. Unha a causa da delicadeza, outra a causa do saber, outra a causa da anarquía. Aí vai o poeta perfecto que non escribía poemas, senón panfletos preciosos e practicaba o amor ortográfico. Asinaba como Juan Expósito, cun nome en nome do pobo e o apelido do senpai. Aí vai a utopía a coller o tren cun nome falso cheo de verdade por dentro. Aí vai ninguén disposto a defender a todos coa súa vida. Aí vai o poeta perfecto. No cerco de Oviedo viu, por primeira vez, as bombas de acio que matan máis porque é así como explota a metralla das estrelas. Era o crime cósmico do fascismo no medio do camiño onde había un home, chamábase Tiziano Picón, corría coa súa perna a rastro entre cadáveres que teñen os ollos abertos desde 1936. No cerco de Oviedo viunos por primeira vez para sempre. E mentres, en Castroncelos, os nenos preguntaban se mataran aquel seu mestre, incrédulos, porque non se pode matar a fórmula da circunferencia, nin a punta de pistola se escribe ben con V. Deixa máis souberon que el era un millón anónimo pelando patacas nas trincheiras,
distribuindo munición e libros en camións naquele extremo norte da terra. Non imaginaron nunca que buscou entre os cascallos de Durango a vida da súa irmá como o resto dun cabalo que berra. E como compartiron de novo aquela fame fraterna que chegaba da infancia facendo ruido cunha culler nun prato baleiro de madeira. Había un home no medio do camiño. Chamábase Tiziano Picón, ourando en fronte dun orfanato, maldicindo a caridade burguesa, proclamando a felicidade como un dereito inalienable, a unión libre, o prazer como a calquera especie animal de comprensión suprema. No medio do camiño da vida, pódese acabar coa vida dun home que está no medio dun camiño. Estaba agardando o capital cos 2 canos da súa escopeta. Estaba o agardando o odio do militar armado de ignorancia de ver e unha gota sagrada de sadismo no medio do camiño. Pero el, Tiziano Picón, o neno raquítico de Tudela, levaba víveres á fronte de Aragón. Choraba cando ninguén o vía, agaseu, 86 anos despois, postos os pés no camiño. Viu derreterse o cinturón de ferro como un magma proletario consumido no inferno e aqueles nenos perseguidos por proxectís subir a barcos e a trens abortados das súas nais aos 10 anos de ter nacido. Eu choro cando ninguén me ve, agastí Tiziano Picón, miliciano da cultura, que alfabetizaba nenos feridos en hospitais de Barcelona e ao rematar a lección pechaba tras de si a porta disimulando o brillo da súa tenrura. No camiño había un home. Eu digo en alto o seu nome. Chamábase Tiziano Picón ou ninguén cruzando todas as guerras na fronteira con Francia. No rexistro non entregou nada, ia só coa súa pureza. Incluso as súas pegadas as borraba o vento na área de Argelés. E no campo de Bram, no ano 40, a lucidez da súa mente escapa dun barracón sen que o corpo poida seguila. Nin Deus nin amo, dicía. Poucos meses despois, enterraron a Juan Expósito nunha fosa común, un nome en nome do povo e o apelido do senpai. No rexistro non deu o seu nome, ia só coa súa pureza. Incluso as súas pegadas as borraba o vento na area de Argelés. Pero no camiño hai un home que nunca se foi de nós, aunque o estivese agarrando a historia, para matarnos canda el e estirparnos o soño como quen arranca unha víscera e está o abismo esperando para roela ata que dela non quede nada nin del nin de nós. A última palabra que escribiu foi Vitoria, que nunca se foi de nós, aunque estivese agardando a historia. No camiño hai un home. Eu digo en alto o seu nome. Chamábase Tiziano Picón e segue a ser o mestre da escola.